La Espina, no municipio coruñés de Bergondo, foi o lugar elixido para celebrar a final dos Premios Xuventude Crea 2017 na disciplina de música. Os finalistas interpretaron dúas cancións orixinais de distintos estilos musicais, dende rock ata pop, pasando por folk. Foron un total de 6 que compartiron os 3 premios do certame. O primeiro posto foi para Aida Blanco cos temas A primeira vez que vuela, premio compartido con MJ Pérez, que interpretou os temas Cassandra e Sempre. Vuela, vuela, despierta el deseo de comerme a besos, levantarte de pecho. Vuela, vuela, olvida el tiempo, persiguiendo escondidas cuando escuches mi voz. Quieren verme fugir e darme por vencida. Non veño a contentar, mas non penso calar. Palabras xordas son para persoas tan necias que non queren oír, que non saben oír. No segundo lugar quedaron Diobio, cas cancións O lonxe e Terra esquecida, e Postal, cos temas Tel Muriés e Voltarei. E voltarei facer o mesmo unha e outra vez. Non sei se un día cambiarei. Verei atrás tan só para poder ver o mellor do tempo que xuntamos os dos. En canto o terceiro premio tamén compartido foi a parar a Brotasol, que interpretou as cancións Roda e Muda, e a Detón, que presentou os temas Sons de Galiza e Top Sec. Se falo de min, falo de Galicia, terra de monte con xuros e son. Se falo de aquí, falamos de vida, ven e coñece a nosa tradición. Outro licor, caché los segredos e algo de latón. Moise Lambón, decíamos bellos, malo será. Se falo de min, falo de Galicia, terra de monte con xuros e son. Se falo de aquí, falamos de vida, ven e coñece a nosa tradición. Bueno, no meu caso, para min, como MJ Pérez, a importancia que ten gañar este concurso, entre outras cousas, eu tiña ganas, xa para min faime moi feliz estar na final, xa para comezar, pero o feito de gañalo é, sobre todo, dame un impulso no referente ao recoñecemento. O recoñecemento non o é todo, nin é o que eu busco, pero xoga un papel moi importante para que a xente dé un valor especial ao teu traballo, non? Es agradece este tipo de eventos, é como darte a coñecer, conoces un montón de xente coa que non coincidirías nunca, home, sempre un apoio tanto económico como a nivel de moral e todo, pues é importante. Realmente es una oportunidad para ver que puedes demostrar algo en un escenario con gente que no son tus amigos, con gente totalmente desconocida, y también hacer una especie como de comparación, como vimos hoy, con un montón de estilos. Entonces realmente es lo que llega a aportar un poco, el dar un poco esa realidad que a lo mejor al principio cuesta obtenerla por uno mismo. Vaime servir para comprar mellor equipamento, arranxar algunhas cousas, bueno, perdón. Isto é para min é un empurrón, moitos ánimos para seguir adiante. No, bueno, nese sentido sí que penso que está bastante ben o concurso porque, bueno, dalle oportunidade a casi calquer estilo de poder chegar aquí, tocar e incluso ganar, pero sí, a verdade é que non hai moitos sitios onde organicen así con tanta variedade.